cando o nepotismo é lei, a revolución democrática é orde. E eu creo que entre todos temos que lutar contra ese nepotismo que en Ourense é unha lacra social e que fai que o 70% das miñas amizades estén fora de Ourense e que eu, se isto non vai para adiante e como os meus compañeros, pois non poderemos seguir aquí, tenemos que emigrar. Moitas gracias.